Bueno, Avelino, de novo unha nova aventura que xa fíxose realidade con Anxos e Andrómena Senlleira, outra edición interesantísima, non? Bueno, Marina, vouche dicir, estamos cargando o carro de ilusión, cargando o carro de novos libros. Sabes que temos, pois, bueno, uns cuantos aí xa no forno, pero este faime unha especial ilusión, porque sabes do meu apego a Anxos do Souto. Sabes que este libro, ademais, ela escribiu-no, pero eu estiven aí ao carón e íbanme contando, e é un libro moi especial para min, donde Anxos se ispe, como falábamos ese outro día, e iso, pois, claro, cando unha persona se ispe e pon todo o aire, verdad? Pois entón, claro que se emociona e chega ao fondo do corazón. Foi un momento moi delicado de saúde da nosa compañeira, dende aquí xa sabe que lle mandamos todo o noso cariño, despois estaremos con ela, e aí estamos acompañando na mesa, verdade, Avelino? Foi un momento moi delicado. Foi delicado para ela e foi delicado para min. Isto nunca o dixe en público, pero vou decir agora en exclusiva para Canal Cultura. Este libro íbamoslo presentar en marzo ou en abril, entón pois xurdeu a miña enfermedad. Eu dixen a Anxos que non había ningún problema, que somos un equipo e que viría calquera dos de orixe, un dos meus fillos ou outro a representarme, pero ela dixo que non, que ese libro non o íbamos a presentar hasta que eu estuvera ben. Naquel momento, pois, eu non estaba moi ben, ni sabía se iba a estar ben, e iso foi unha inyección, un pulo de forza tamén para sair desa situación. O sea que teño que estarlle doblemente agradecido. Doblemente felicitacións para os dous e doblemente celebrado todo isto polo que significa que podamos estar hoxe todos aquí coa criatura, coa mamá da criatura e co padriño da criatura. E, bueno, o borde do borde, porque estamos no borde, pero temos aí un bo en espiral que nos empuxa sempre hacia arriba. Dese empuxa, dese vento, ti eres partícipe, non só eres partícipe, senón que eres... que antes decías padriño, eu digo que ti eres a hada madriña sempre, que estás aí a fada madriña, a Moura encantada, da Moura, e nada, darche moitísimas grazas polo canal, por todo o que faz, e sobre todo pola túa amizade e o teu cariño, ata para todos nós, para a xente do redor e para mí moi especialmente. Por suposto. Sei, no, Avelino, e eu tamén che dou as grazas por todo o que ti faz por Canal Cultura e por todo o que das de pulos para todo o mundo. Sempre está para todos. Hoxe está con Anxos, mañá está coa seguinte, porque ti és así. E iso é o que te fai tan especial, amigo. Non, iso é o que me dá vida, estar ao borde do borde, pero sempre por encima do borde. Eso mesmo. Así que todos ao borde do borde. Imos a presentación? Imos alá. Creo que xa nos están esperando. Mais xa vexo eu que se está enchendo de xente. Xa está. Entón, pois, isto dá gusto, verdad? Pois veña. Imos alá. Vamos, picos. O Liceo, que unha vez máis alberga a palabra, o saber, o corazón, a voz, o silencio, a boa onda de todos nós, a todos os que acudimos aquí querendo algo que non se ve, pero que sempre se sente, agarima e tantas veces consola. E cando falo de nós non digo só dos membros da mesa, senón tamén darvos as grazas, sobre todo a vos, que nesta tardiña chuviosa decidides vir aquí ao agarimo da palabra. Hoxe Anxos do Souto quere ternos a todos xuntiños, porque celebramos que poda estar por aquí, aínda que ela fálanos do borde, pois parece que o borde foi xeneroso. E podemos, un día máis, disfrutar, aínda que nos pareza un tópico, un momento, un instante, este que estamos aquí, con frescor, con ilusión, con vida, que poidera non ser así. Así que, polo tanto, celebración maravillosa para Anxos. Acompáñanme na mesa, representando ao Liceo Armando González, o director da editorial Andrómena Senlleira, Avelino Jácome, Victoria Berjano, que representa o poder e o valor da amizade deste dúo de amigas, e eu, que hoxe, bueno, teño que volver a decir, hoxe está o meu fillo de cumpleanos,
Pero, bueno, xa o celebramos a mediodía, porque eu iba a chegar tarde e tampouco podía fallarlle a Anxos. Así que 21 aniños meten a criatura, pero as mamás xa sabedes que sempre sigue sendo o noso neno, verdad? Bien. Así que, bendición neste día tan especial para todos, xa vos lo fago tamén, participe, que sexa todo un éxito esta nova criatura que hoxe nace, 21 anos despois do meu, vale? Pero, bueno, aquí nace de novo o borde do borde, tan xeneroso con esta muller tan fermosa que hoxe nos convoca aquí. Así que toda a bendición para que sexa un éxito. Un aplauso para todos vos, sobre todo. Armando González va a iniciar as ponencias para darnos máis que nada a benvida a estas. Altruistamente, como mecenas de autores, artistas, mestres, poetas, músicos e filósofos, abren as portas para mergullarse neste océano de palabras, ideas, notas e pinceladas. O Liceo fai 500 actividades culturais o ano, como esta, e abre as portas a toda a xente, a todos os artistas, novos e vellos. Pero o Liceo precisa oxígeno nas inscripcións de socios para persistir facendo cultura e dar oportunidade a actos como este. É por iso que vos convido a formar parte desta gran familia e facervos propietarios deste pazo do século XVI. Lin o libro de Anxos do Souto e deixando ao borde a de formación profesional, como médico que eu son, teño que dicir que con este libro pódese medir o tamaño do corazón de Anxos. Que contara con nós, o noso equipo, para editar este libro. Este libro tiñamos pensado presentalo en abril, en marzo ou abril. Por un problema meu de saúde, un diagnóstico difícil de mieloma múltiple, pois eu non podía estar. Entón eu dixen a Anxos, non te preocupes, estará algún dos meus fillos. E Anxos dixo, se ti non ves, non se presenta o libro. Presentarémolo cando esteas ben. Vitoria Berjano, amiga de Anxos, tan especial este día, Vitoria. Pois é un día sumamente especial, estou encantada, feliz de acompañar a Anxos, de arroupala, nun día para ela tan importante como é a presentación deste libro, O borde do borde. O borde do borde. Onde se supón que estuvo a nosa querida Anxos para escribir todo isto? Pois estuvo nun momento complicado, un momento difícil, pero ela é fuerte, ten moita energía e sale a flote dos obstáculos que a vida lle presenta. Entre outras cousas, coas axudas das boas amigas como a ti, Vitoria. Gracias por... considérome así e teño o orgullo e a satisfacción de contar coa súa amizade tamén. Moitas gracias, Vitoria. Exquisitas. Os seus versos están texidos con fíos dun elegante e refinado vocabulario. A brillantez do seu léxico e a xenialidade das súas inspiracións e a súa profundidade non deixarán indiferentes os que elixan disfrutar destes versos, deste libro tan estupendo, tan maravilloso. A todas as persoas que me escoitades e as escritoras e escritores da revista Nós, a xente do redor, que nesta mesa me acompañan. A todas e todos vos, amigas e amigos, grazas pola xenerosidade de antepoñer a vosa presencia neste acto a outros disfrutes ou obrigas que con seguridade tivestes que abeirar. Ben maxín o inicio dun poema titulado Primeira Casa
da poeta galega Yolanda Castaño, que di: todo o que fun esquecendo recórdao o meu corpo por min. E, dende o meu corpo, o través dos camiños da memoria, brotou en min a necesidade de atopar unha forma propia de plasmar as miñas lembranzas, utilizando vocábulos suspendidos no aire, que foron xurdindo como unha doenza quieta ou como unha ardentía, ata configurarse no libro de poemas que hoxe vos presento, neste salón nobre do Liceo de Ourense. Titúlase este poemario O borde do borde. Dividido en 4 partes, conflúen temas incubados no meu interior e que no seu momento intentei plasmalos e agora vos presento.